Boas tardes a todos, unha xornada máis do Consello da Cultura Galega dentro do ciclo en modo conversa, en esta ocasión co título Álvaro Negro e Juan de Nieves sobre a idea de exposición. Quero, en primer lugar, dar as grazas tanto a Álvaro como a Juan por aceptar esta proposta do Consello e tratar un tema tan importante dentro do mundo da arte que estou segura que imos todos a disfrutar. Tamén grazas a todos os que estades aí detrás e os que ides a ver o vídeo nestes próximos días, xa que vai a estar colgado na rede desta casa. Sinto que nesta ocasión a actividade non poida ser presencial, dadas as circunstancias que estamos a vivir, pero estou segura que a pesares destes inconvenientes vai ser unha xornada moi interesante, sobre todo tendo en conta a experiencia de ambos os dous relatores e, por suposto, a de Rosario, que vai a moderar esta conversa, ademais de ser coordinadora tamén da actividade. É importante o feito de que sexa un artista e un comisario os que aborden este tema, xa que, como sabedes, hasta mediados do século pasado, nun proxecto expositivo estaba todo compartimentado. Por un lado, o comisario tiña a súa función e, por outro lado, o artista exclusivamente a creación da obra de arte. Pero xa foi desde os anos 60 cando as funcións e roles do artista e tamén do comisario solaparonse en moitas ocasións e, por suposto, empezaron a repensarse. Darvos as gracias outra vez por vosa presencia e xa, bueno, paso o testigo, deixovos con Rosario Sarmiento. Bueno, moitas gracias, Sofía. Bueno, a verdad que, desgraciadamente, as circunstancias nas que estamos a vivir, pues, desde o pasado mes de marzo, oblíganos a cambiar este formato de en modo conversa que pusemos en marcha desde o Consello da Cultura Galega o ano pasado, como un espazo de encontro e debate interprofesionais en torno ao momento que a arte, a creación plástica, as súas diferentes facetas, están a vivir estes momentos en Galicia. Hoxe, como di Sofía moi ben, pois facémolo en línea, véndonos a través destas pantallas do noso ordenador. Iso non vai impedir, polo menos ímolo a tentar, que os nosos dous convidados reflexionen desde a súa gran experiencia e trayectoria profesional sobre ese tema de gran interés que estaba a falar Sofía, non? Os diferentes conceptos, modelos de exposición e, sobre todo, sobre o papel que comisarios versus artista ou artistas versus comisarios xogan no momento actual. Bueno, para falar disto, pois temos a Juan de Nieves e Álvaro Negro, bueno, pois dos personalidades realmente con longa experiencia e trayectoria neste ámbito. Bueno, benvidos aos dous de novo e realmente moitas grazas por aceptar esta invitación. En primeiro lugar, Juan de Nieves é licenciado en Historia de Arte Moderno e Contemporáneo, foi conservador do Centro Galego de Arte Contemporánea, técnico en exposicións no Consorcio de Museos da Comunidade Valenciana e director artístico do Espai de Arte Contemporánea de Castellón. Así mesmo, no ano 2015, é comisario convidado na prestixiosa institución norteamericana ArtPace, en San Antonio, en Texas, e Juan, bueno, pues ten unha moi dilatada experiencia como conferenciante, profesor de cursos universitarios e tamén participou en múltiples xurados, ¿no? Como comisario, pues, traballou en diferentes exposicións, a última penso que a de Paloma Polo, o Barro da Revolución, este mesmo ano, Berta Cácamo, enteramente pintado, unha exposición moi fermosa de homenaxe a nosa querida artista desaparecida, Dora García, no ano 2013, Isidoro Valcárcel Medina dentro do Jorge Barbie, no Marco de Vigo, Isaac Pera Vicente, e xa moi longa máis no tempo, unha exposición de referencia, penso moi interesante, que foi o proceso abstracto no Auditorio de Galicia. Benvido, Juan, e moitas gracias por estar aquí compartindo este espazo con todos nós. Outro convidado é Álvaro Negro. Álvaro é licenciado en Belas Artes pola Facultade de Belas Artes de Pontevedra e tamén máster na mesma especialidade no Central Saint Martins University of Arts en Londres.
Neste momento está representado polas Galerías F2 en Madrid e a Galería Vilaseco da Coruña, e ten exposto individualmente nas galerías como Fúcares, Carlos Carballo, en Lisboa, Mario Sequeira en Braga e instituciones como CAP de Burgos. Española en Roma, onde desenvolveu o proxecto A Presencia Pictórica como motivo, e tamén o seu campo de acción estendeuse a escritura con ensaios e textos sobre outros artistas, e tamén no ámbito do comisariado, como exercido na última edición do Bienal de Pintor Laxeiro en Lalín, e tamén exposicións individuales como Blind Wall, artista Irene Grau, ou colectivas como narrativas monumentais. Moitas gracias, Álvaro, e tamén benvidos a esta xuntanza e este diálogo en modo conversa. Bueno, ahora, para ambos os dous, temos aquí unha serie de cuestións. Bueno, pues, un pouco contestando como que irades. ¿No? En primeiro lugar, a mí gustaríame que falárades do vosso concepto do que debe ser un proxecto expositivo. Un proxecto expositivo é unha narración, unha tesis a partir de un plantexamento literario filosófico, un percorrido a través do tempo ou a historia. Que opinas ti, Álvaro? Empezamos contigo. Bueno, así para empezar eu diría que unha exposición en sí, como unha narrativa a partir de obxectos, películas, todo tipo de cousas que nos queiramos imaginar, obviamente ten unha historia e que esta historia evolucionou, non? Entón, non é aquí o momento na primeira resposta, digamos, para facer un percorrido por toda esa, digamos, evolución histórica do propio concepto de exposición, pero sí que diría que, obviamente, tanto a arte como unha exposición, como, digamos, calquera modo de expresar unha idea, ou, sí, unha idea, digámoslo así, está suxeita, digamos, a precisamente eses, como diríamos, uns certos estereotipos, unhas certas maneiras que obviamente son culturais. O sea, diríamos que non se expón da mesma maneira no ano 2020 que no ano 1940 e tampouco son iguales as perspectivas dende, digamos, os diferentes contextos xeográficos, etc. etc. Entón, tendo isto en conta, eu creo que poderíamos empezar incluso por definir cales son as esencias ou o que define o concepto expositivo e a partir de aí, de marcar certos límites, poderíamos falar un pouco de cales son as forzas ou as enerxías que cuestionan eses propios límites do que é o expositivo. Entón, definir isto quizás é o que temos que facer nesta charla, pero obviamente a arte, a esencia da arte permite precisamente que eses límites estén continuamente en cuestión. De feito, a idea de crisis, de crítica, tan propia da arte, ou que debería ser tan propia da arte, ven un pouco a establecer precisamente que é o que sucede que fai que o concepto expositivo ou o concepto de exposición tiña tido unha evolución paralela ao que temos, paralela ao que é a concepción do que é a arte ou da expresión artística, non? Entón, eu empezaría un pouco por aí, por ver un pouco que é o esencial ou que é o que define unha exposición a partir das marxes ou desas marxes móviles que se foron movendo ao largo da historia respecto a este concepto. Juan, que tes que engadir? Sí, bueno, boas tardes. Antes grazas, por suposto, pola invitación ao Consello da Cultura Galega, Rosario, a Sofía e a Álvaro, ¿no? que foi o que propuso para ter, digamos, esta conversa con el. Bueno, eu, atendendo a túa pregunta, matizaría o verbo que utilizaches, ¿no? de ver, ¿no? As exposicións non deben ser un modelo estático, ¿no?
obviamente todo o que dixo Álvaro estou plenamente de acordo, obviamente as circunstancias históricas marcan absolutamente as circunstancias históricas, as circunstancias sociais e políticas e o propio devenir da arte marca os modelos expositivos, non podemos traballar do mesmo xeito no presente que mesmo hai 20 anos. Estes días preparando esta charla Álvaro e eu deste tipo de cuestións, como mesmo nas nosas trayectorias, e ti que nos que Rosario que empezamos máis ou menos, ti quizás un poquinho antes, pero máis ou menos no mesmo tempo, aí nos mediados dos 80, pois obviamente o salto é brutal, cambiaron radicalmente todas as condicións e toda a estructura tamén, a estructura da que sostén, digamos, o sistema de arte, que son fundamentalmente os centros de arte, os museos. Estes días falábamos de que cando eu empecéi, por exemplo, non existía unha rede, non falo xa de Galicia, obviamente, que chegou moitísimo máis tarde, pero non existía unha rede de museos, non existe. Cando eu empecéi non existía o Reina Sofía, por decir solamente un exemplo bastante paradigmático. Por lo tanto, non debe ser axustada ao presente. Eso penso que é a primeira condición. Eu me remitiría a dous dos cureitos, dos comisarios que marcaron un antes e un despois dentro da práctica curatorial alá polos anos 60 do século pasado, que son Hans Sidman en Europa e Walter Hobbs en Estados Unidos, con perspectivas absolutamente diferentes cada un deles, pero que, sen dúbida, marcaron un antes e despois na práctica curatorial, por moitísimas razóns que despois podemos engadir nesta charla. Pero os dous coincidían, cito literalmente, nesta máxima, nesta pregunta, verdadeiramente, cando se fala de exposicións, e decían, máis ou menos decían os dous, teñen as exposicións o poder de propoñer formas alternativas de organización social ou son simplemente vehículos para o turismo cultural e mesmo para as propagandas nacionais? Creo que isto é unha pregunta importantísima que marca, que é un parteaguas verdadeiramente na práctica curatorial e no desarrollo das exposicións a partir dese momento. Estamos falando dos anos 60 do século pasado. Hai unha longa trayectoria ata hoxe que vai marcando moitísimos condicionantes históricos, políticos, económicos, sociais sobre todo, e da mesma práctica artística que teñen que modificar por forza o que debe, o que pode ser unha exposición. Juan, artistas que exercen como comisarios, mesmo da súa propia obra, ou comisarios que adquiren o protagonismo por encima do propio artista, desdibujan, como comentaba antes Sofía, desdibujan un pouco o límite entre o papel do comisario e do artista. Que aspectos consideras cuestionables do artista como comisario ou do comisario como artista? Bueno, habería moito que falar destas cuestións, moitas cousas que decir sobre todo isto. En primeiro lugar, penso que non son ámbitos de competencia. Isto é o primeiro que hai que decir. A figura do comisario alá polo principios do século XX é unha figura estricta, é unha figura conservadora, non olvidemos este termo, que antes utilizábamos moito, conservador. De pronto desapareceron os conservadores dos museos e de pronto os conservadores convertíronse en curadores, en curators. Polo tanto, esta ampliación do término do curator esténdese tamén a outras figuras que non son curators profesionais. Polo tanto, un artista ten a capacidade tamén, por suposto, creo que é bastante adecuado estar nesta conversa falando con Álvaro, porque ten tamén unha experiencia como comisario. Ao mesmo tempo, o papel do comisario tamén ten moitas acepcións.
moitísimas acepcións, e todas son respetables, obviamente, non? Nos falábamos estes días que tanto a figura do artista como a figura do comisario, entre eles, teñen un rol de interlocución, fundamentalmente, non? En esta interlocución, obviamente, un comisario non pode tomar as decisións que toma un artista, as decisións ao redor da obra, non? Obviamente esta responsabilidade do artista, non? Pero a interlocución modifica os aspectos que despois podemos ver nos resultados, digamos, formais ou nas ficcións que constitúen as exposicións, non? Polo tanto, estas dúas figuras son permeables, dentro do meu punto de vista. Non todos, obviamente, os artistas teñen, non sei se dicir a capacidade, pero o interese verdadeiramente de abordar as cuestións curatoriais, e os curadores, moitas veces, non queremos tampouco ocupar, e digo queremos porque identifícome con esa posición, non queremos tampouco ocupar unha posición estricta, dogmática, no eido das exposicións, non? Sino que queremos levar a cabo unha especie de interlocución co artista que poda xenerar diferentes resultados dependendo da práctica, dependendo do contexto, dependendo do museo, etcétera, etcétera, non? Estaba falando de Harald Seinman, por exemplo. Harald Seinman, falábamos onte, tiña unha especie como de decálogo que definía, o que empezou a definir o papel do comisario a partir dos anos 60, dende a súa posición, non? Elabora casi un abecedario, non? Entón, el fala dun comisario, por empezar por la A, por la B, por la C, como un administrador, como un actor, como un bricolaxista, si se pode decir esta palabra, como un broker, como un burócrata, como un cartógrafo, como un catalizador, como un colaborador, como un empresario cultural, como un diplomático. Todas estas acepcións están dentro, poden estar dentro, digamos, da figura do comisario, non? Se conta, digamos, que a complicidade do artista, todas estas funcións se fan máis complexas tamén, non? O que estaban de acordo naquel momento estos dous comisarios tan importantes para a historia do comisariado a partir dese momento, e que vivimos nel mesmo hoxe no presente, eran 4 condicións fundamentais, non? Que teñen que ter os curadores, ou que deberían de ter os curadores, digamos, os artistas, cando fan o rol de curador, non? E gústame decirlo aquí, porque penso que esas son, polo que coñezo do traballo de Álvaro, características que nós temos en común, ou que eu vin nos proxectos que puden ver de Álvaro, non? Que son basicamente unha necesidade de ser independente ante os prexuicios institucionais e a arbitrariedade dos sistemas do poder, que, por suposto, están moi presentes nas institucións culturais. Unha cousa importantísima que valoro especialmente no rol de Álvaro como comisario, un sentido da historia axeitado. Isto é importantísimo, non? Mesmo se estamos traballando co artistas do presente, non? Que te refires un pouco con eso? Tes que ter unha visión da historia. Ti non podes comisariar no presente se non tes unha visión da historia, verdadeiramente, non? A historia pode ser unha historia local, a historia pode ser unha historia global, a historia pode estar axustada, digamos, aos parámetros temporais, pero tes que ter unha visión que sea externa ao tema e ao artista que estás traballando, non? Un terceiro punto sería, tanto para o artista como para o comisario, a predisposición sempre para tomar riscos, constantemente, intelectualmente, estéticamente e conceptualmente, non? E despois unha cuestión que aquí xa entramos, digamos, na colaboración estreita entre curador e artista, que é unha enorme curiosidade e respeto polo traballo dos artistas. Isto foron, digamos, os fundamentos da nova práctica curatorial en os que moitos dos curadores importantes de finais do século XX e de principios do século XXI tiñan moi en conta, non? Eu recordo este último punto, por exemplo, eu o teño gravado a sangre
fuego na miña cabeza, non? Cando tive a oportunidade de traballar, por exemplo, con Gloria Moure, non? No CEGAC neses anos fundacionales, non? Ese respeto e curiosidade extrema polo traballo dos artistas, non? Penso que aí é a esfera onde verdadeiramente o rol de comisario de artista está máis perto. Moi interesante. Álvaro, que opinas ti deste tema? Eu podo falar dende a experiencia desta bifurcación na miña práctica entre o que son os procesos creativos que derivan no que é a miña obra como artista e os procesos que derivaron nunha formalización como curador, non? Como comisario. Teño que dicir que o primeiro proxecto expositivo, que foi Narrativas Monumentales, un proxecto no 2015 no Macuf, realmente viu dende unha investigación sobre temáticas que estaban nese momento na miña propia práctica artística. Entón, diríamos que na evolución ao longo dos anos de certos intereses, certas estudios, investigacións, etc., pois sí que houve unha parte que derivou en formalizacións a nivel de obra, como foi o ciclo de Monteagudo, un ciclo que derivou nunha grande peza cinematográfica, e, por outra banda, no que foi a exposición Narrativas Monumentales. Entón, teño que dicir que se entrei no comisariado foi dunha maneira natural, non forzada. Digamos que eu estaba facendo unhas investigacións sobre unha temática que era onde se entremezclaba o vivencial, o existencial, o teórico, bueno, todos eses aspectos que están dentro do proceso creativo, non? Entón, eu podo falar dun libro, que este libro que o de Remy Zaugg, Conversacións con Jacques-Christophe Amand, foi un libro que eu lín moito e que subrayei e resubrayei moito nese momento onde eu me plantexo o comisariado de Narrativas Monumentales. Porque, de feito, non deixa de ser un pouco o que estamos facendo nesta conferencia, é unha conversa, un libro conversa entre Remy Zaugg e Jean-Christophe Amand, o sea, un artista e un comisario con unha dilatada experiencia como director de diferentes institucións. Entón, esta conversa en concreto fala moito do que é a arte, do que é o obxecto artístico, do que é a investigación artística, de cales son os obxectos da arte, o sea, cal é a súa función real, e te das de conta que ao final de todo isto a arte non deixa de ser un campo de investigación que abrangue multidisciplinar, o sea, realmente. E os que nos dedicamos a isto, realmente sexa como artista ou sexa como comisario, no fondo somos case como... é a grande disciplina antropolóxica, no, ao final. Entón, se é o resultado unha obra de arte ou se é o resultado unha exposición, realmente o achegamento non é tan diferente ou tan distinto, do meu punto de vista. De feito, hai un momento do libro que vou citar así un pouco de memoria, onde, non sei se é Zaugg, ou creo que é Zaugg, que di que realmente as obras non deixan de ser os restos que quedan deses procesos creativos. Igualmente, poderíamos falar que as exposicións non deixan de ser as articulacións de pensamentos, ideas, etc. Entón, estamos falando mellor de formalizacións, de estruturas, de moitas cuestións que están, obviamente, que son diferentes no sentido do que é escribir un libro, do que é facer un cadro, do que é facer unha exposición. Pero realmente a nivel existencial, a nivel propio, de por que un exerce unha actividade artística, sexa dentro do punto de vista que sexa, non creo que haxa moita distancia. Álvaro, nalgúnas das túas reflexións que nos enviaches, un pouco cando estábamos preparando estas conversas, falas do papel que na túa opinión debe ter un comisario e dis un mediador entre a obra e o público e que ten que buscar que as obras se expresen conforme a súa natureza, evitando situacións de confusión e eligibilidade.
E isto vai tamén, bueno, para ti e para os dous. Non crees que con demasiada frecuencia ese papel falla ou directamente obviase afastando o público da arte, e penso que máis concretamente da arte contemporánea? Que opinas ti, Álvaro? A ver, é unha cuestión que hai que explicar ben, que decir, que é unha obra de arte? Pois unha obra de arte ten unhas características propias, non? E ti, como comisario, cando elixes esa obra para que se exprese, obviamente tens que ter en conta, digamos, é como cando escribes un texto. Antes falando con Juan esta analoxía, non? O sea, ao final ti tes ideas, frases, párrafos nun texto, mentre o construís te das de conta de que todo empeza como a vertebrarse, a unirse, non? Todo vai collendo un sentido, porque ao final é un sentido que buscas, non? Que todo colla ese peso de expresividade. E obviamente, cando traballas con obras de arte, como se traballaras un pouco, vou non simplificar, con esas palabras, con esas frases, con esas ideas. O que non podes facer, no meu punto de vista, é utilizar unha obra como se fora unha simple ilustración dunha idea. As obras non teñen un único significado. Vou poñer unha idea. Imaginemos que nunha institución que ten 3 exposicións, lle plantexáramos a 3 comisarios diferentes que fixeran unha exposición sobre a mesma temática. Sobre a mesma temática. Narrativa monumental, por decir algo. Gustaríame ver que ocurriría con esas 3 exposicións. Entón, estou seguro que cada autor, cada comisario, utilizaría diferentes obras, con ritmos diferentes, E eso se trata. Eu creo que o problema non é tanto que obra escollas, senón como eres capaz de articulala en relación a un total, a un global, non? Entón, cando me refiro a non impoñerse sobre a obra, non é que non haxa diferentes perspectivas ou diferentes modos de aproximarse a esa obra ou de articulala de diferentes xeitos, pero tampouco facer como se esa fose unha simple ilustración dun discurso. Non sei se me expliquei ben. Sí, perfectamente. Bueno, claro que aquí tocas un tema enorme, ¿no? Tocas un tema enorme, ¿no? Que é a cuestión da legitimidade, digamos, das prácticas artísticas e, sobre todo, unha cuestión importantísima que é a cuestión dos públicos, das audiencias, ¿no? E diste, é responsabilidade, ás veces, dos artistas e dos comisarios ese afastamento entre a obra artística e eles mesmos, non? Bueno, non quero ser corporativista, non son nada corporativista, mesmo non son corporativista como sistema de arte, a verdade, caracterízome por iso, penso, pero hai outros factores que hai que ter en conta tamén para calibrar esta distancia entre as audiencias á obra de arte, o aparato institucional, por exemplo, importantísimo. As condicións do aparato institucional, as condicións do aparato educativo. Esta é a cuestión, verdadeiramente. Eu sempre penso, e además, claro, como xa levamos tempo traballando no ámbito da arte, temos experiencia de traballar de xeito independente, pero tamén nas institucións, comprobámoslo diariamente, a responsabilidade, eu penso que a responsabilidade desta incomprensión da arte ten máis que ver co aparato educativo e co propio aparato institucional. Máis que cos artistas, que ao fin e ao cabo son pensadores do momento, polo tanto, para min sempre teñen un maior dos respetos, Os comisarios tamén tentamos de ser pensadores do momento, tentamos de ser eses intermediarios moitas veces ou de contribuir con o noso pensamento
os proxectos positivos, os proxectos culturais, o que sexa, non? Pero cal é o papel verdadeiramente da institución? Que fai a institución? Está facendo a institución todo o necesario para que non exista esta distancia entre audiencias e arte? Esa penso que é a pregunta clave, non? Eu recordo sempre, por exemplo, si hai un exemplo obvio, evidente, non? Que todos os que traballamos en museos sabémolo ben, non? Nunca hai unha distancia ni un extrañamento da arte entre os nenos. Nunca. Nunca. Nunca se dá. Ti podes poñer un papel arrugado no chan, ti podes poñer, eu me acordo sempre, teño que citalo, non? Me acordo sempre daquela aqueles momentos fundacionais do CEGAC, non? Cando aquel proxecto caeu como unha especie de bomba nun contexto verdadeiramente que tiña moitas desventaxas, que tiña moitos atrasos, verdadeiramente un proxecto daquela envergadura, non? Independente de que fora bo ou malo, non? Pero que era un proxecto totalmente inédito, non? No contexto galego, non? Eu recordo aquela exposición que foi a segunda, se non me equivoco, a de Félix González Torres, non? Un artista fora dos parámetros do que a xente, as audiencias, non falamos dos expertos, sino das audiencias, que o arte está dirixido a elas, totalmente lonxe das súas consideracións sobre o que debe ser a arte, non? Que isto sabémolo ben, non? E recordo sempre, mesmo con nostalgia un pouco, cal foron as reaccións dos nenos, por exemplo, ante aquelas pilas de papel, non? No chan, non? Aqueles vidrios postos na parede que non eran máis que o teu propio reflexo en frente da obra, non? Non había ningún problema. O problema era o aparato educativo. Este é o problema. Os presuicios do aparato educativo. O aparato educativo non solamente do museo, que tentamos de que non sexa así, non? Temos que ter claro que o aparato educativo acompaña aos nenos na escola, no sistema educativo, etc. Entón, penso que o drama da falta de comprensión da arte ven máis de aí e despois de moitas cuestións que teñen que ver cas restriccións da propia institución. A institución non é unha institución liberadora, ni é unha institución sempre adicada, digamos, aos intereses das audiencias. A institución ten moitos presuicios, verdadeiramente. Este primer punto que falaba antes, ¿no? Das consideraciones que facía Harald Schickmann e Walter Hobbes, ¿no? Os presuicios institucionais, as arbitrariedades do sistema de poder. Penso que esta é a cuestión. Nós non podemos cambiar digamos, a dinámica do venir de arte. A arte ten que ver co presente, sempre. E non podemos enganar, quero dicir, eso é o que se produce, non? O que temos é que comunicalo. Xa. Porque ti, a túa experiencia como traballador en distintas institucións, as institucións, desde a túa experiencia, creían nos proxectos que ti traballabas ou mostrabas ou lles levabas nun momento determinado. Apoiaban e creían iso para facer unha, digamos, traballar máis esa difusión, non? Acercar máis. Bueno, a importancia, por exemplo, das estructuras educativas é recente, verdadeiramente. Eso sabémolo ben, non? Quero dicir, non se está... Eu diría que se está empezando a pensar mesmo neste libro que facíamos alusión antes de empezar o debate, ¿no? Estas jornadas que se fixeron no ano 2009, ¿no? Dende a DACE, ¿no? 10.000 francos de recompensa, el Museo de Arte Contemporáneo Vivo ou Muerto, se empezou a falar no 2009 de educación, cando a educación non estaba... A educación era bien pensante antes nas institucións. A educación era unha interpretación excesiva da obra, non? E despois tiña unha, por exemplo, no mundo dos nenos, non? Tiña sempre unha parte de manualidade. Imagínate que presuicio, non? Cando sabemos que a arte non é solamente unha cuestión de pensamento, non é solamente unha cuestión de manualidade, non? Entón, eu penso que
en fin, de novo faz unha pregunta enorme, porque eso ten que ver cas institucións, ten que ver cas persoas que están ao frente das institucións. Moitas veces se pode facer un programa extraordinario, pero non se sabe comunicar ese programa. E moitas veces se fai un programa nefasto con certos circuitos tamén no ámbito educativo perversos, verdadeiramente, non? Entón, si temos que ter respeto á institución, pero tamén temos que aprender moito da xente que non lle tivo respeto á institución nos anos 60 e 70, non? Toda a xente que traballou na crítica institucional. A crítica institucional en Estados Unidos, sobre todo naquela época, foi decisiva tamén para entender o papel das institucións no presente, non? O que pasa que sucedeu despois un fenómeno curiosísimo de hai... Se a crítica institucional surde en Estados Unidos nos anos 70, de pronto, ou nos anos, sí, finais das 60, anos 70, de pronto nos 90, a institución asume perversamente a crítica institucional. Entón é complexo verdadeiramente. Para min, insisto, a cuestión está, e hai que insistir sobre todo no aparato educativo. Isto é fundamental. Non para explicar, sino para ser un vehículo. Juan, seguimos contigo. Que te atrae, o que vos atrae, o motiva vos a hora de plantexar, elexir ou rexeitar un proxecto expositivo? Valorais máis vos a propia chega, o refrendo do sector, ou vos importa tamén chegar ao receptor, ao público? Bueno, fundamental, por suposto. Fundamental. Quero dicir, si ti, como comisario... A ver, as eleccións... Eu penso que non hai que mitificar tampouco a figura non hai que mitificar nin a figura do comisario nin a figura do artista, nin hai que mitificar tampouco a institución, non? As achegas, os intereses son cambiantes tamén, non? E teñen que ver ca túa propia trayectoria, teñen que ver ca túa propia posición no mundo. Ti non eres un comisario, ti es un comisario profesional, pero ti es un tipo, unha tipa que está no mundo, non? Entón, digamos, os vaivenes da tua... Eu non creo moito nestas trayectorias íntegras dos comisarios, a verdade. Non me interesan, non? E tampouco me interesan estas trayectorias. Eu teño moito respeto polos artistas, obviamente. Teño moito respeto polos artistas que verdadeiramente siguen o seu camiño, non? Pero seguir un camiño non quere decir que sexa un camiño estreito, que sexa un camiño unívoco, non? E penso que na figura do comisario tamén. Por lo tanto, o teu propio, eu sempre digo que eu non son comisario cando traballo, por decirlo de algún xeito. Eu aprendín do meu traballo de comisario a ter unha posición no mundo. E ao revés tamén, non? Creo que isto seguro que Álvaro coincide comigo tamén, porque o rol tamén de artista. Quero dicir, eu observo o mundo non dende unha perspectiva curatorial, pero as reflexións que eu fago no mundo son similares ás reflexións que hago cando fago un proxecto de comisariado, non? Entón, isto vai cambiando absolutamente, os intereses van cambiando. Ti non tes que ser un comisario estrictamente que faga exposicións de arte conceptual toda a vida, non? Quero dicir, se pode traballar con artistas conceptuais, se poden traballar con artistas que estén investigando noutros... Porque, a máis, a pintura, quero dicir, a pintura, que agora estaba mirando Álvaro e saiume a pintura porque estaba mirando a súa cara, non? A arte é conceptual toda, verdadeiramente. Absolutamente. Entón, non é tanto unha cuestión de que o que te chega o que te chega no momento vital no que estás, non? Penso que isto é importantísimo. Claro, hai cousas que rexeitas, obviamente, porque non están no teu horizonte de pensamento, non están no teu horizonte de pensamento. Ou hai cousas que respetas e que consideras que
obviamente son vías de investigación interesantes, pero no se produce, digamos, unha conexión coa túa maneira ou co teu momento no que estás, no teu momento vital ou no teu pensamento en xeral. No? Penso que isto de receitar ou de aceptar proxectos, e moitas veces tamén che digo, non me sucede moitas veces, non? Porque normalmente se traballas nunha institución, como no meu caso no pasado, propoñes ti os proxectos, polo tanto, eres ti o que está propoñendo un programa. No? Cando alguén te chama, non me sucedeu tantas veces que alguén me chamara para facer unha exposición creo que sucedeu unha vez nada máis, no? Para facer unha exposición de fulano ou de fulana. No? Normalmente es ti quen coñece o ámbito institucional e quen sabe que o proxecto que ti tes interés pode encaixar, digamos, nunha institución determinada. ¿no? Penso que vai un pouco máis por aí. ¿no? Pero pode ser que ti recibas unha sorpresa de traballar. Por exemplo, na escritura dos textos, estamos falando solamente da dimensión curatorial, ¿no? Pero na escritura dos textos pasa moitas isto. ¿no? Eu estou escribindo agora un texto, interésame, por suposto, a obra de Álvaro, él que me propón escribir un texto para a súa exposición que ten neste momento no CAP de Burgos. ¿no? Él que me chama para facer este traballo. Non o tiña pensado, obviamente, ¿no? Nos temos falado moitísimo, ¿no? Pero o movimento pode ser nas dúas direccións. E mesmo eu digo moitas veces tamén, que isto é unha idea que gustame moito, que eu moitas veces tamén comisarío sin unha exposición. Hai artistas, eu teño artistas, ao final o mellor comisarías, ¿no? Pero eu teño artistas cos que traballo como curador, pero non hai ningún proxecto. Isto hai que entendelo así. Cando ti tes unha interlocución con un artista, estás comisariando. Efectivamente. Estás comisariando. Se pode ter proxecto? Sí. Pode que o intentes e non saia? Tamén. E pode que non o teñas na túa perspectiva, pero estás comisariando. No meu caso, por exemplo, Rosario, Sí, escoito. Cando me propoñen a Bienal de Lalín, o comisariado, eu estaba recén chegado de Roma e, por suposto, que non estaba no meu horizonte facer este comisariado, non? Entón, bueno, primeiro tiven a primeira conversa sobre as condicións, etc. E a única condición que había que era unha homenaxe a Manuel Moldes, a figura de Manuel Moldes. Entón, cando me fun para casa, antes de dar unha contestación definitiva, empecé a pensar como podía eu vehicular a obra de Manuel Moldes dentro dun proxecto dunha bienal. Non? Entón, atendendo un pouco a pregunta que lle facías a Juan, a pregunta máis ou menos que eu me fixen a min mesmo, non? No sentido de estou no contexto de Lalín, a bienal ten unha tradición, pero é un contexto moi determinado. O sea, xa non é como narrativas monumentales, un proxecto que ven do meu propio proceso dunha maneira máis natural. Isto xa é un encargo onde hai unhas condicións moi concretas, non? E cando aceptei foi porque se me encendeu a bombilla e de repente acordeime dunha serie de Manolo que eran máis ou menos, que era unha serie pictórica que eran como pizarras onde fórmulas físicas, etc. Bueno, que tiña moito que ver as conversas de Manolo co seu fillo, que é físico, precisamente, non? Entón, cando de repente pensei nesa serie de Manolo, acordeime de dúas figuras insignes de Lalín, matemático Rodríguez, e o astrónomo erudito Ramón María Aller. E dai surdiu o tema da Bienal, que foi as relacións entre arte e ciencia. Pero dun contexto moi concreto, que xusto o museo onde se celebra a Bienal era a antigua casa Observatorio do Astrónomo. Manolo Moldes coa súa serie sobre estas cuestións de arte e ciencia. Entón, de repente todo colleu un sentido, pero dentro do que é o contexto de Lalín. E digamos que a Bienal ao final serviu para crear unha nova narración sobre figuras que están aquí, que son coñecidas,
pero que sempre que un pouco que fai a arte. A arte dende o presente volves a facer unha relectura de algo que das propio, de algo que parece evidente. E, sen embargo, cando das un círculo de novo sobre esa realidade, te das de conta que sempre hai unha perspectiva nova sobre iso, non? Entón, ao final, pois, todos os artistas e obras que conformaron ese discurso axudaron a que eu, por exemplo, viñan as visitas dos colegios aquí, dos institutos, e podías dar unha perspectiva nova sobre esas figuras que coñecen, que están aí as estatuas na vila, pero que ao mellor non coñecen con tanta profundidade, non? Eu mesmo teño que dicir que como comisario investigando sobre estas figuras, vamos, alucinei sobre a súa capacidade, os artigos que tiñan publicados en revistas alemanas de principios do século, bueno, unha cousa increíble. Entón, para eso sirven este tipo de cuestións. E creo que bienales como a de Lalín, se as das arraigado no contexto, a arte, cando de repente aí se expansiona e deixa de ser unha cousa como de expertos. E sobre todo que vamos, totalmente de acordo co que dis, non? E sobre todo que tamén temos que facer un esforzo, as audiencias teñen que facer un esforzo tamén, e tamén, por eso cito tanto o aparato educativo, o aparato institucional, para facer de algún xeito comprender que a arte, digamos, a finalidade da arte non é a exposición ni o museo. Parece unha afirmación de perogrullo, pero é así. É dicir, a arte non está para os museos, ni para o mercado. Obviamente é preciso un mercado, obviamente son precisas as institucións, pero a arte é unha disciplina do pensamento. A arte está. As institucións teñen que inventar, de algún xeito, os mecanismos para que esa transmisión e para que esa comunicación este o menos alonxada posible da propia especificidade da arte. É complicado porque as exposicións, o decimos moitas veces, son ficcións, non? Pero hai moita diferencia tamén entre proxectos expositivos, non? Isto notase moito, notamos posiblemente o público ou as audiencias non o perciban dunha maneira tan clara como percibimos nós, pero nós sabemos cando un proxecto está perto, digamos, desa idea de pensamento, de disciplina do pensamento, cando está atendendo a cuestións que van máis aló da arte, ¿no? que teñen que ver con un contexto, etcétera, etcétera, e cando os proxectos son deudores, sobre todo, nas antípodas desta idea que estou dicindo, do servicio á institución. É importantísimo isto. A arte non está ao servicio da institución. A arte está. E a institución ten que inventar os mecanismos. E aquí, posiblemente, é onde falle. Por que se di neste momento que a institución está en crise? Porque a institución está en crise porque non é capaz de atender as súas audiencias. Sabémolo. Non é capaz de atender as súas audiencias. Falo en xenérico, por suposto, pero non... Hai unha crisis profunda neste sentido, non sabe como facelo. Por esta idea que ti decías antes tamén, do afastamento, digamos, entre a práctica artística e os públicos, non podemos caer nese erro de que a arte sexa solamente para nós. Efectivamente. Isto é absurdo, non? Mira, un pouco nesa liña, non? Un pouco para os dous e cambiando un pouquiño de tercio. Manolo Borja Villel, nunha entrevista este mes de setembro, falaba de que tras o cambio que o COVID, supuso un pouco en todo o sistema, en toda a nosa vida, e por suposto no sistema artístico, no sistema museístico, e decía, cito textualmente, a sustentabilidade e a ecoloxía chegaron para quedar. Igual, a sustentabilidade consistirá en facer menos exposicións. Igual, xa non importará que veña tanta xente e a sustentabilidade producírase de outra forma, se cadra traballando máis que as nosas propias coleccións. Que opináis?
Leva isto unha limpeza no sentido de replantexarnos todo, empezando pola propia maneira de facer proxectos expositivos? Está facendo unha crítica super saludable á institución. Quero dicir, é que é un erro que sempre vin xa dende novo, no? Nas institucións é que esa fe absoluta dos que están ao frente da institución da propia institución. Non se pode. Ti tes que ser sempre crítico coa institución, mesmo se eres o director ou directora da institución. Ti tes que ser un terrorista da institución. Non é doado. Tes que selo. Xa. Tes que selo. Hai que entender ben isto. Non estou tirando pedras contra a institución. Estou dicindo que ti, se non tes unha visión crítica sempre sobre o sistema, non vas poder facer un bo traballo. Se ti és conformista ca institución, a frase que acabas de citar de Manolo é dicir, fíxate ti, o director do Reina Sofía, que é un tipo que pode gustarche ou non, pero que é un tipo respetable, digamos, na escena internacional, é un tipo que penso que cambiou, digamos, moitos aspectos, ahora non cabe falar diso, non? Pero está na institución máis importante do Estado español, está dicindo que mellor hai que facer menos exposicións. Inventar outros recursos. Cando digo terrorismo, non hai que terlle medo ás palabras, verdadeiramente. Cando digo terrorismo, digo que un ten que ter sempre unha mirada crítica. Cando todo vai demasiado ben, ti tes que cuestionar. A ver, que eu creo que a palabra crítica é a clave, pero non malinterpretemos a palabra crítica. Na esencia da crítica en críticos está o seu significado que é discernir. Realmente, calquera que nos dediquemos a artes, sexa artistas, sexa o papel que fagas, que prácticamente se non hai crítica non hai arte. O sea, é case consustancial a práctica artística, porque ao final o que implica mirar o mundo, discernir, é criticar, é facer, ti o fas ca túa propia obra. O sea, nesa relación que ti estableces ca túa investigación artística é unha función do artista como crítico co seu propio traballo, porque está na propia esencia da práctica artística. E se estás ao frente dunha institución, terás que facer o mesmo, estar continuamente replanteándote cales son o que estás facendo con esa institución. Entón, unha institución ou calquera xente que se dedique a arte, sexa no campo que sexa, ten que asumir que a súa propia esencia é unha posición crítica respecto ao que el fai. E que é consustancial, eu creo. Eu insisto nesta idea, non? Mesmo se ti tes unha responsabilidade dunha institución, ou mesmo se ti és chamado por unha institución para facer un proxecto, por exemplo, volvo a citar a frase, é imperativo permanecer independente ante os prejuicios institucionais e a arbitrariedade dos sistemas do poder, que están moi presentes nas institucións. Insisto, non tirar, non é, xa o decía Douglas Crimp, ¿no? De volta ao museo sen paredes, quero dicir, hai que tiralo para volver a reconstruílo. Isto é unha tarefa que ten que facer digamos, os responsables das institucións, os comisarios e os artistas. É fundamental. É fundamental porque a arte non ten nada que ver a disciplina da arte co concepto da comodidade. Non ten nada que ver. Todo que permanece estático como estructura, se queredes falamos do sistema galego, todo que permanece estático, que non se move, que non se autocritica, acaba por morrer. Pódese manter como unha especie de simulacro cultural, de que sigue existindo unha cultura, pero o problema sempre que hai entre o institucional, o programático e o real, dos axentes que están aí facendo cultura realmente, sempre houve crisis, obviamente, porque ao final unha estructura moi grande, difícil de mover, con moitos máis engranaxes, e a cultura vai por aquí moito máis rápido. É moito máis expansiva. E como facer que esas relacións ou diálogos se establezcan correctamente? Case sempre houve crisis, obviamente. Cando
chegou o CEGA, cando se instalou a Facultade de Belas Artes, cando se creou o Consello da Cultura Galega, quero dicir, é casi normal, ou casi de condición normal, que haxa esa conflictividade, digamos, neses diálogos. Cal é o problema? Que ahora mesmo non hai crítica. Non crítica non me refiro a ir a tirar pedras a ningún sitio. Refírome a discernir, pensar, repensar, que sexa todo máis flexible. Estamos, polo que vexo eu, a percepción que eu teño, e canto máis moi fora e volvo, máis claro eso, que houve unha evolución de todo se volveu máis lento, un simulacro maior, e onde todos estamos morrendo lentamente, porque non hai crítica e porque non hai movimento. Ademais, todo iso ten tamén, quero dicir, as cousas ten unha explicación, non? Se falamos, por exemplo, do contexto español, do contexto galego tamén, está máis que hai infinidade de literatura sobre a cuestión, por exemplo, de como surden os centros os museos de arte contemporánea, non? Iso ten que ver con unha dinámica política tamén, non? A rapidez, a falta de reflexión, todas esas cuestións que teñen que ver tamén co propio cambio político do noso país, non? Nos fixemos un cambio político brusco, non? Dende a dictadura á época democrática, e no ámbito cultural tamén sucedeu unha cousa así. Quero dicir, é meritorio, obviamente, que nos anos 80, mediados dos anos 80, anos 90, tiveramos este boom, non? Este boom institucional, pero todo iso foi feito con moita rapidez. E agora, seguramente, estamos pagando ou estamos, pagando, digamos, certos erros na configuración e na construción do sistema cultural do Estado español, que non son sempre inmediatos, son posteriores, non? Penso que a crise que temos neste momento nas institucións ten que ver directamente con unha idea de precipitación. Era preciso facelo? Posiblemente. Iso é como a xente que cuestiona con todo o dereito, non digo que ese sea eu, pero quero dicir que cuestiona con todo o dereito a transición política, por exemplo. Bueno, hai voces críticas, obviamente, con este fenómeno político. Penso que no ámbito cultural tamén, quero dicir, estamos felices, estamos contentos de que o sistema institucional sexa máis ou menos fluido no Estado español. Estamos contentos de que o mercado finalmente este establecido, digamos, de que o coleccionismo prosperase no Estado español. Sí, pero se fixo todo dun xeito rapidísimo. Non olvidemos, isto é un dato interesantísimo e importantísimo para entender, digamos, a situación da arte e das institucións en España, que a primeira institución artística neste país foi unha feira, non un museo. Isto explica moitas cousas. Rosario se ten que acordar, obviamente, porque hasta teño casi o recordo de ir xuntos, casi, non? Pero nos íbamos a Arco nos primeiros anos 80, sí, como a Meca. Igual. En aqueles anos 80 e nos anos 70, os alemanes, non quero ocupar esta posición de papanatismo, porque non penso que teña ningún sentido, porque é a nosa historia e temos que aceptala, non? Pero quero dicir, a xente en outros países iba aos museos. Bueno, pero... E nós non tiñamos unha institución. Nós, o primeiro que tivemos foi unha feira. Bueno, pero necesitábamos tamén o que queiras. Este país necesitaba moitas cousas. Por suposto. Non xustifica, e estou totalmente de acordo contigo, non xustifica o que ti estás falar, pero, era necesario. O que probablemente... Sí. Era necesario e o mercado é importantísimo, entre outras cousas, porque os artistas teñen que vivir do mercado, obviamente. Da importancia da institución, quero dicir, eu falaba antes da crítica, obviamente, pero a recente desaparición do que foi o MAC de Coruña, por exemplo, non? Obviamente, pois, cando existía ese museo, habería críticas sobre as súas exposicións, sobre o seu programa, etc. O normal.
pero se eu penso a nivel biográfico na importancia que tivo ese lugar para mí, podo dicir que ali tiven talleres con artistas como Luz Muñoz, como tal, que foron despois moi importantes na miña biografía, as mostras as que nos presentábamos todos os artistas novos ao principio, tiven unha beca que me permitiu estar en Berlín, ao final fixen o primeiro comisariado que fixen foi aí, quero dicir, aí está o que pode articular unha institución na biografía de moita xente, non? Entón, claro que a institución cumple unha función moi axeitada e con todos os seus problemas, matices, etc, etc. Por suposto que sí, o sea, non é que non se malinterprete o que estamos dicindo aquí, non? Pero simplemente estamos dicindo que a crise é consustancial a arte, criticar, facer un continuo reanálise do teu contexto para precisamente crear un pensamento, unha cultura contemporáneas ricas e axeitadas. E, de feito, Galicia ten unha particularidade que quizás é verdad que polo noso propio modo de ser, sexa tamén moi axeitado, falar de todas esas micro acontecementos ou micromovementos que están aí, que están, ao mellor non son tan coñecidos, pero que todos coñecemos de xente intentando facer cousas dun modo máis privado, digámoslo así, pero que están funcionando, non? Eu non sei, por exemplo, Juan, ahora que xa pasou, como analizas todo o que aconteceu nesta etapa túa en Coruña, por exemplo, con todo ese planning que non era expositivo, senón que era programático, non? Non sei se nos podes falar un pouco desa experiencia. Ou non? Bueno, sí. Bueno, non sei, por facelo curto, cando eu tomei a decisión de vir de novo a Galicia, non? A verdade é que para min era importantísimo traballar no contexto, non? No contexto. E tamén non podemos olvidar que, obviamente, a ver, os comisarios, os artistas traballamos, eu he traballado en lugares moi diferentes, non é que ti vivas en Galicia e teñas que traballar solamente para institucións galegas, non é que ti vivas en Madrid e solamente teñas que traballar para institucións de Madrid ou do Estado, non? Pero penso que no contexto onde estés é importante traballar implicado, digamos, coas circunstancias, non? Entón, a verdade é que o traballo que eu fixen 2 anos despois, ti fixeches esta exposición, non? No 2015, bueno, a partir de 2017, 16, 17, pois eu empecé a traballar nunha esfera que non tiña experimentada, ou prácticamente experimentada até ese momento, que era a esfera municipal, non? O si traballei na esfera municipal foi dentro do sistema, digamos, cultural, non? O que eu quería, tiven sorte nesa, posiblemente por coincidencias cos programas municipais, culturais que estaban nese momento, non? Aínda que non foi tampouco doado de facelo, non? Pero que eu plantexei verdadeiramente era non tiña sentido traballar exclusivamente no ámbito da arte, non? Sino que había que traballar no ámbito da cultura, fundamentalmente, non? Ese foi a orixe. Eu tiña tamén certa experiencia nos proxectos de arte público. Esa foi o orixe de 2 proxectos que fixen no Concello da Coruña, de proxectos, digamos, de cultura pública, non? Uno máis modesto, que foi o primeiro, en torno, digamos, a idea dos contramapas, non? Coa colaboración de Rogelio López Cuenca, de outras actividades que fixen, ben conectadas e ben imbricadas, digamos, cas forzas culturais da cidade. E despois un proxecto xa moitísimo máis ambicioso, que foi o último, que foi Tribuna Pública, que foi un proxecto verdadeiramente, bueno, volcado nas reivindicacións, digamos, cidadáns
da recuperación e enfrente, ¿no? Da recuperación, digamos, do porto, ¿no? Como un escenario que non pode ser solamente físico, especulativo, moitísimo menos, ¿no? Sino fortemente simbólico, histórico, basado na memoria, ¿no? Entón, a partir, digamos, desa invención, ¿no? De tribuna pública, pues, fixemos un proxecto que iba moito máis alo verdadeiramente da arte, que iba digamos, a traballar na memoria, ¿no? A memoria económica, a memoria obreira, a memoria cultural, fundamentalmente, ¿no? Bueno, eu penso que esa foi un intento de reinventarse a cultura dende a cidade, de algún xeito, ¿no? Dende unha estrutura precaria e temporal, ¿no? De feito, obviamente, o sabe todo o mundo que o proxecto non continuou porque as condicións políticas non o permitiron, pero a idea verdadeiramente non era continuar con Tribuna Pública, era convertir Tribuna Pública, que estivo 6 meses, digamos, aquí, perto onde vivo eu agora, no espacio público, na Praza da Fábrica de Tabacos, convertir esa estructura temporal nunha estructura estable, nunha oficina estable de produción artística e cultural, ¿no? Ese era un son, verdadeiramente, ¿no? Esa é unha idea que falei moitísimas veces, non agora, sino dende hai moitísimos anos en diferentes contextos, ¿no? Por que as institucións, e volvemos de novo, as administracións, perdón, por que as administracións sempre precisan de ter un buque insignia para o desarrollo das actividades culturais? Por qué? Quero dicir, esa é unha opción, pero se pode facer moito traballo dentro dunha oficina de producción, de difusión, de educación, de xeneración de proxectos. Non sempre é preciso co que decías de Manolo Borja, ¿no? O mellor hai que facer menos exposicións, o mellor hai que replantexar como ten que ser o aparato cultural e artístico dunha comunidade, dun país. O fío deso, un pouco xa para rematar. Bueno, desde o sector cultural, o medio artístico, o mundo das exposicións, sufrimos a crisis do ano 2008, unha crisis diferente a esta que estamos sufrindo, que non sabemos por onde vamos a sair. Pero un pouco desde a vosa experiencia, como artista e como xestor, comisario, que aspectos credes, bueno, primeiro, que diferencian, digamos, o momento actual que estamos desde 2008, e sobre todo tamén se pensades, bueno, ahora estamos online, estamos xa con unha herramienta digital, se esta presencia do digital vai a influir ou vai a cambiarnos. Cambiarnos aí para un pouco de todo, ¿no? A nós mismos e ao noso traballo futuro. Bueno, a nosa relación co mundo vai ser diferente. Con vacuna e sen vacuna. Haberá vacuna, pero vai ser totalmente diferente. Eu penso que, fíxate que eu penso que a crise importante foi precisamente a de 2008. Penso que estamos aínda nesa. Porque, aínda que a análise, digamos, si queres simplista, e que foi unha crise económica, eu penso que foi unha crise de ideas, fundamentalmente. E seguimos instalados nesa crise de ideas. O que pasa que agora temos uns condicionantes que modifican absolutamente, ¿no? Pero eu penso que se pode seguir facendo cultura dende o ámbito digital, obviamente xa estábamos instalados aí, agora foi como bruscamente que tivemos todos que cambiar o chip para instalarnos, ¿no? nun espacio indeterminado, que é o espacio no que estamos falando agora, por exemplo, pero que é ao mesmo tempo un espacio ben determinado, quero dicir. E no ámbito, eu estou traballando agora nun proxecto absolutamente independente, que é unha plataforma educativa para artistas, que estamos traballando no como consecuencia da crisis do COVID, sino porque verdadeiramente sabíamos que o presencial xa non é unha condición
absoluta para a educación. E que o mundo digital, o mundo no que estamos agora instalados, o mundo no que estamos agora nesta charla, é un mundo que ten enormes posibilidades. Enormes posibilidades, non? A idea, o mito, digamos, da mobilidade que foi tan alabado nos anos 90, nos anos 2000, non? Esta condición dos artistas nómadas, toda esta condición que definiu o que se chamou a altermodernidade, non? Pois agora sigue a ser unha altermodernidade, pero unha altermodernidade que non precisa do movimento físico. É unha altermodernidade que podemos facer como nesta conversa, non? Isto é unha plataforma básica, hai moitísimas posibilidades verdadeiramente. Neste aspecto, sobre todo, educativo, que creo que é importantísimo. Álvaro, ti como ves isto? A ver, o da crise, obviamente, os resultados están aí, só hai que ir ás hemerotecas e as consecuencias que tivo no contexto. A ver, eu teño que dicir que obviamente un artista máis ou menos que se dedica profesionalmente a isto sempre máis ou menos na precariedade, non nos enganemos. Estábamos moi entrenados a vivir, digamos, neste fío da navalla, o cal, digamos, estábamos ou sentindo máis preparados para, bueno, pues non sei, para que non se nos vira o mundo abaixo. Eu via aquí en la link que a xente de repente estaba realmente asustada. O sea, unha das consecuencias destas crisis económicas é ese virus chamado medo, non? Que paraliza todo, e que fai que de repente unha vila este morta cando vas pola rúa. Só acórdome antes do virus, eu recordo un Lalín prácticamente vacío, cos restaurantes vacíos, os comercios vacíos. Realmente era algo que notabas no día a día. Xa estaba anunciado. Sí, no espírito, en todo, xa. Entón, non estou falando xa tanto como artista, que xa che digo, estás moi acostumbrado a vivir un poquinho, pois, neses equilibrios, non? Un pouco de precariedade. Pero bueno, si que o de agora vexo que vai cambiar máis porque está cambiando moitas cousas, é dicir, a nivel de mobilidade, de como nos relacionamos, etc. De todos os xeitos, respecto ao tecnolóxico, que eu sempre dicía que a pintura é unha tecnoloxía, entón, ao final os artistas somos conscientes que utilizamos dispositivos de representación, non? Entón, bueno, pois haberá novas xeracións que xa nacen con estas novas tecnoloxías que aportarán ideas de dispositivos novos, sexan expositivos ou sexan a nivel representacional. É dicir, eso sempre foi así, que a arte seguirá sendo, sen dúbida, claro. A este respecto, teria que falar moito Rubén Ramos Balsa, que está ali, me fala moito de inteligencia artificial. De feito, cando fixen esta exposición sobre arte e ciencia, tive moitas conversas con el e me contaba un pouco as cousas que están aí manejando todas esas grandes empresas como Google, etc., que son as que van vender esa tecnología aos gobernos, obviamente. Bueno, Sofía, non sei se queres comentar unha cousa, estás aí moi calarriba. Te iba a pedir a palabra, se a moderadora me deixaba preguntar. Realmente foi super agradable, foi moi interesante, todos os puntos que se trataron xa foron de alguna forma contestando todas as cuestións que eu me iba planteando, pero de todas formas quería preguntarlle a Juan, en primeiro lugar, polas novas xeracións de comisarios, non? Se el percibe que hai algunha forma, se percibes que hai algunha forma diferente de enfocar unha exposición, se ves unha forma diferente de comisariar, non? Penso que siga habendo moitas formas de comisariar, non? Como sempre foi. No? Na miña época, como se está na miña, no? Penso que é un proceso de simultaneidade, no? Eu vexo, pero ti me falas dos novos, no?
penso que se dan estas, coinciden, no? Mesmo nunha, a veces dáse tamén nunha mesma institución que hai dúos xeitos totalmente diversos de comisariar, no? Bueno, os novos e as novas. Eu penso que hai xente bastante brillante facendo cousas agora, no? Como sempre. Cales son as novas condicións? Bueno, eu creo que a xente nova ten outra consideración das prácticas artísticas, ten outra implicación e ten outra participación tamén no propio proceso das prácticas cos artistas, no? Hai unha... O punto positivo, despois falaré dun punto que me parece máis negativo, o punto positivo é que hai unha grande, de novo, outra vez, como nos anos 70 do século pasado, unha grande complicidade do aparato curatorial co aparato artístico. Creo que están bastante fundidos neste momento, no? Outra cosa é o interese das propostas, no? Pois hai comisarios máis brillantes e comisarios máis brillantes e comisarios que son aínda un pouco epidérmicos, no? Que parece que non están plantexando moito, aínda que dá a sensación de que sí, no? A parte negativa, penso que a celeridade, no? A rapidez. Penso que... penso mesmo que Manolo, a verdade, non? Penso que se comisaría demasiado. Penso que hai non sei se é que non podo chamalo ambición verdadeiramente, porque a ambición é respetable, por suposto, non? Ás veces, eso o noto tamén cos artistas, non? Agora hai tempo que non o fago, pero hubo un tempo así, hai unos anos, que tiña moitos encontros, digamos, con artistas, por exemplo, no ámbito das escolas de Belas Artes, ou nesta práctica que foi bastante común e que sigue a ser común, que son os Studio Visit, no? Que organizan o mellor pues, a comunidade de non sei onde, ou a universidade de non sei onde, no? A mí o que non me gusta é digamos, común entre os artistas e os comisarios, e artistas e comisarias, esta especie de desexo vertiginoso por chegar. Isto non me gusta. Isto non me gusta. Creo dicir, o sea, hai unha especie como de urxencia por chegar mesmo ao mercado, por exemplo, non? Isto era unha cousa que a mí sorprende moitísimo, sobre todo cando falaba cos artistas, non? Que os artistas, moitos artistas que saen das facultades de Belas Artes, no? Cando falas con eles, e cando os que fan os exercicios de fin de grao e todo isto, no? Falanche inmediatamente de galería, no? Insisto, as galerías son absolutamente necesarias, por suposto, e hai moitas galerías que fan un traballo extraordinario, obviamente, outras non, no? Cando digo facer un traballo extraordinario non me refiro a vender, me refiro a outras responsabilidades que as galerías teñen que ter cos artistas, no? Entón, a mí sorprendeume sempre esta especie de obsesión por estar representado, por exemplo, no? É que eu creo que a arte non é eso. O mercado forma parte da arte, é importantísimo, no? Pero nos momentos, sobre todo nos momentos iniciais, eu penso que os artistas e as artistas teñen que estar construindo o seu universo de pensamento, no? Os comisarios tamén, no? Quero dicir, se ti non podes comisariar unha exposición, se ti non podes facer 4 exposicións ao ano, pois non pasa nada, no? E hai outros xeitos tamén de enfrentarse ao artístico, non solamente comisariar exposicións. Esta, digamos, é a parte que menos me interesa dos novos e das novas, no? E a que máis é esta comunión, ¿no? Esta comunión que hai entre artistas e curadores, este sentido como de que pertence ao mesmo grupo, de algún xeito. Isto gústame, verdadeiramente.
non está todo tan compartimentado en ese sentido, non? Quizáis, Sí, non? hai unha especie como de permeabilidade, non? Hai unha permeabilidade entre mesmo nas relacións personais, non? Quero dicir, non hai moito distingo tamén porque penso que desapareceu tamén afortunadamente, ese sentido reverencial dun comisario. Eu, como son algo vello xa, ves estes achegamentos un pouco, no? Que sempre me desagradaron bastante, no? Quero dicir, non porque eu fora ninguén, no? Pero, bueno, sempre hai alguén que ten certa ausencia, no? Por estar, no? Eso era bastante común antes, no? Eu penso que os artistas teñen que estar no seu pensamento, teñen que estar no mundo. Os comisarios tamén, teñen que estar no mundo, teñen que... Recordo tamén sempre algúns comentarios que eu lles decía, por exemplo, os artistas, disculpa que me pase ao terreno dos artistas, ata que a túa pregunta fora máis está moi ben isto de... para os comisarios, pero vale tamén para os comisarios, no? Unha era esta cuestión das galerías, no? A ausencia, no? Que é ridícula, ademais, porque as galerías que poden optar os novos son galerías que ni siquiera van a facer un traballo comercial. Non o fan as grandes, vamos, non o fan. Teñen moitas dificultades as grandes para facelo, imagínate as galerías, digamos, máis novas, non? Esta era unha cuestión que sempre me chamaba a atención e outra que tamén me chamaba moitísimo a atención era os lugares que eles tiñan na cabeza dentro da rede da mobilidade. 2, 3, sempre os mesmos. Non? Isto era algo que eu observaba en Valencia, en Galicia, en Madrid, en non sei onde. Álvaro sabe ben, porque el o fixo tamén, non? Estou convencido de que el o fixo por razóns verdadeiramente... por as mesmas razóns que, por exemplo, estivo en Roma, non? O resultado maravilloso xa o vemos, non? Pero hai unha década e pico, Berlín era o único obxectivo. O único obxectivo. E paréceme ben, non? Pero eu lles preguntaba, por exemplo, non sei, pero non queres ir a Ghana? Non pensas que ali pode suceder algo? O millor. Ou a Lituania, ou a Finlandia, ou non queres ir a, non sei, a Bali? Non pensas que pode pasar algo ali que o millor sea interesante para a túa conformación do pensamento? Queres ir a Berlín? Perdona, Álvaro, que mencione... Pode ser Berlín, pode ser Londres. Os lugares comuns que todos coñecemos, non? Os lugares comuns que... Perfectamente a que te refires. Os lugares comuns que todos coñecemos, non? Entón, a miña conclusión era que moitos, además eu coñezo ben ese drama, porque eu estive casi vivindo en Berlín e vin toda a volta e toda a frustración de tantísimos artistas que pensaban que, ou Londres, por exemplo, ¿no? Que pensaban que Londres lles iba a solucionar a vida e non lles solucionou absolutamente nada. Non poideron entrar na engranaxe, non tiveron as condicións económicas para poder subsistir. Isto crea unha gran frustración. Unha enorme frustración e un gran gasto, obviamente, tamén en termos económicos. Non coidaron moitos e moitas, penso que non coidaron tanto estes aspectos, estes aspectos e que foron da conformación, digamos, do pensamento, das ideas, e que foron o que hoxe chaman o salseo. Quizáis tamén foi un momento onde empezou a faltar o apoio institucional, non? Sí, tamén. Nos anos 80, a principios dos 90, estaba todo como máis... Sí, e que conste que a sociabilidade é importantísima. O sea, eu non estou facendo unha crítica de irse. Eu considerei moi seriamente, cando estive vivendo en Londres, antes de ir a Londres, considerei super seriamente irme a vivir a Berlín. ¿No? A sociabilidade é importantísima. O contaxio, a permeabilidade, todas estas cousas. Pero ti non podes ir a estes lugares con a pretensión de que vanche solucionar a vida. O que tens que solucionar é a tua propia
a tu propia formación e construción das ideas. ¿no? Por suposto. Bueno, Álvaro, non sei se queres añadir alguna cousa. Non, ao respecto do que falaba destas cidades, eu vivín tamén en primeira persoa. Obviamente, Londres eu creo que é unha cidade que a un artista lle aporta moitísimo, obviamente, porque bueno, só hai que pensar en toda a infraestructura museística e de exposicións que hai aí, máis alá E por debaixo tamén. Exacto, máis alá de que poidas ir aí con viaxes puntuais. Eu, no meu caso, estive en ano e pico, e ademais nunha institución facendo un máster, co cal iba cunha beca, e puiden, digamos, ir realmente a formarme. Claro. Entón, eu recordo que tiña a miña residencia de estudiantes a 5 minutos da Tate. Eu non sei cantos programas de conferencia aproveitaste aquel ano, pero bueno, teño memorias increíbles de estar un fin de semana vendo todo o videoarte vanguardista dos 60. Ao día seguinte tiñas os mellores pensadores noutra tribuna. Entón, esa é a maneira que un artista pode aproveitar unha cidade así. Obviamente, eso dá conta da importancia de certas becas e de cal é o problema? Se vas ali con unha mão diante e outra detrás, porque ao final vas a acabar nun traballo precario, sen tempo de ver exposicións, sen tempo real de poder realmente aproveitar a experiencia, porque son cidades duras, ao mesmo tempo son cidades exigentes. Entón, bueno, pois eso, hai moitos Londres, hai moitos Berlines, hai moitos Nova York, hai moitos... Eso xa depende moito da experiencia vital de cada un, de como vaya, con que intención, etc. Eso sí, o que decía Juan ten toda a razón. A ver, cando vas a Londres hai 5 millones de artistas para 4 plazas. O sea, se pensas que por ir a Londres vas a acabar expoñendo en YQ, vamos, eso é un pouco unha ingenuidade, así francamente, o sea... É moi difícil entrar nun sistema que non deixa de ser elitista. Sí, aberto, sí, pero, bueno, eu creo que moita xente utiliza... Expuxen en Londres, sí, pero, onde expuxeches, que proxecto foi, etc. Berlín era outro caso. Berlín era unha cidade que aínda non pegara, digamos, o despegue económico, que aínda unha cidade... Sí, relativamente barato vivir ali. Moi barata, con moito subsidio, que estaba chea de artistas que tiñan ali un espazo barato, unha cidade juvenil, bueno, divertida, ata diría amable, non? Entón era un caso totalmente diferente, non? Pero, bueno, sí que ten razón un pouco, Juan, en que por que non gana. O sea, creo que ás veces se crearon aquí por certo complexo de inferioridade desto dos artistas internacionais, non sei que, ese rollo de... Eu me acordo cando dicía que tiña estudio na LIN, que a xente me miraba así con certo desprezo. Pero fíxate que además... E cando xa dicía a continuación que era pintor, xa non che digo. Claro, porque tes unha tradición aí que pesa. Eu recordo nos 90, cando, non vou mencionar nomes, chego a Londres e digo que son pintor e teño estudio na LIN, imagínate, algunos me volvían a falar. Era tal cual os prejuicios que había sobre, porque daquelas o que se levaba era facer vídeo, foto, era modernísimo todo, Dios. Pero fíxate que, por exemplo, que ven o caso agora que estamos falando contigo tamén, obviamente ti non és un artista novo, pero fíxate, por exemplo, ti acabas de estar en Roma, que non é ni por asomo un epicentro da arte. E fíxate a experiencia absolutamente enriquecedora, a experiencia de producción ou, digamos, mesmo moitos cambios e transformacións na túa práctica como artista nunha cidade que nunca destacouse por ser un epicentro do ámbito da arte, pero que para a túa investigación verdadeiramente o demostraches, o estás demostrando co teu traballo, foi decisiva. ¿No? Quero decir que os epicentros teñen que facerse ao acomodo dun mesmo, ¿no?
Teño que dicir unha cosa, por exemplo, respecto a isto que te preguntaba Sofía, comisarios novos, etc., artistas novos, falemos do que falemos. Unha das experiencias de Roma foi precisamente que nos juntaron ali a X número de persoas de un modo totalmente interdisciplinar, que decir, unha persona dedicada ao teatro, outra a música contemporánea, outra ao diseño, etc., etc., sigue a lista. Eu, por exemplo, que as persoas que tiven máis relación pois eran xente de 20 e poucos anos, e que as que tiña maior conversación e maior, vou dicir o nome, que era co fillo de Leiro, que se dedica ao diseño, e que nos íbamos a ver as ruínas, ele iba mirando por certos prototipos das vasijas, etc., etc. Quero dicir que ás veces estamos facendo estes caixóns desastre respecto artistas emergentes e os separamos de outra xeración, os separamos do outro, unha persona de 5 anos xa non pode, que pase dos 35 xa non pode ter unha beca. Estamos facendo, por un lado, do artista emerxente unha especie de artista barato para o sistema, totalmente sustituible para facer artigos un pouco de moda e de tendencia. Eso tamén creo que é negativo respecto aos artistas que realmente ou aspiran realmente a traballar e a facer un traballo con rigor, porque se mete todo nun tutti-frutti que eu creo que é complexo, que non é bo, realmente. E creo moito máis nisto, creo moito máis nas sinerxias interdisciplinares, e creo que deberíamos tender hacia aí. De acordo, totalmente. Bueno, pues, oye, creo que temos que ir rematando. Bueno, moitísimas gracias, Juan, moitas gracias, Álvaro, gracias tamén a Sofía. Bueno, como non podemos vernos de outra maneira, un bico e un abrazo virtual e gracias por estar esta tarde con nos. Yo también quiero daros las gracias a los dos y bueno, aquí a mi compañera coordinadora, que fenomenal también, me ha encantado. Gracias a vos. Bueno, un bico. Bico grande. Hasta logo.